mandaronme un artigo do Praza Pública onde escribe María Loureiro, que é unha profesora galega que todos estes anos estivo posicionada tamén contra o transactivismo e da forma, ademais, que se usou nas aulas. Recomendo ler. Ela fai unha crítica e un artigo que explica moi ben, non? E esa contradicción, por exemplo, entre rebelarse contra a Consellería cando pide neutralidade ideolóxica desde a Cijansino, cando leva todos estes anos acollendo unha simboloxía dun discurso que se volveu ideolóxico a nivel mundial, sí? Un discurso ideolóxico porque ten as inimigas, que ademais somos mulleres, as vítimas, e calquera posicionamento crítico cara a iso daba nun discurso moralizante que o propio ensino estivo levando a cabo. Cando, por exemplo, transactivistas en Galicia estaban indo ás aulas e cobrando, enchendo de simboloxía, de tinte ideolóxico, nun contexto onde os protocolos sexistas xa apoiaban aquel neno que quere saias e bonecas e abrimos un protocolo e cuestionamos a súa identidade. Pois isto é así, o profesorado facía isto. Recomendo ler, non vou comentar porque o seu artigo é o meu propio discurso de anos. Pero eu aquí quería falar de Václav Havel, ou como se diga, porque nunca pronunciei de alto o nome deste señor checo. Václav Havel. Pode valer. Que escribiu O poder do sen poder. El, como disidente, que estivo incluso encarcerado e todo isto, escribiu algo que ten que ver cas persoas que decidimos pronunciarnos cando isto ten custo. É moi interesante. Eu, cando vexo que María comeza a escribir, eu creo que este é o seu segundo artigo no Praza Pública, é dicir, xa se pode falar con altavoz, sí? Que María falou todo este tempo. Isto é así. Entro nun novo proceso, sí? Persoal, que é o de que eu xa paguei a peaxe social, estou na pagando aínda, e sei que neste momento comezarán a sair novas voces que falan xa sen custo. Falan porque xa se pode falar. E daquela, este Havel, para min, é moi inspirador neste momento. E teño dai tempo cousas concretas que tamén me serviron para manter o meu ego baixo control. Isto non vai ser unha loita épica, isto vas pagar un prezo e vas seguir sendo random de pacotilla toda a túa vida. Pero el falou dunha cousa que me parece super bonita, que é como muda a relación consigo mesma unha persoa que decide pagar ese custo para estar de acordo consigo. Havel, por exemplo, fala de como hai a veces normalízase na sociedade algo e os grandes colaboradores son as persoas que, aínda que non creen niso, posiciónanse, abandeiranse. É dicir, sí que non o creen, pero están aí.
agora que as redes retuitean cousas que están socialmente ben vistas, colócano na súa descripción para que se saiba que están con iso, mas ao mellor non creen firmemente nisto. Serían grandes colaboradores de normalizar o que non é natural. Havel diríanos que a persoa o que fai é mostrar que sabe como funciona o sistema. É unha forma de obediencia sen imposición. Ninguén o está impoñendo. Mais amosa, hai aí unha sumisión simbólica a algo que é ideolóxico. Diría Havel, os sistemas ideolóxicos non se sosteñen pola forza, ou só pola forza. É máis, non nacen, non chegan a expandirse pola forza, senón porque millóns de persoas participan diariamente na súa representación. Non teñen que estar convencidas. Havel chamáballe a isto vivir na mentira. Non é que mintan constantemente, mas actúan como se iso fose o natural, o desexable. Aquí, ademais, o ensino actúase como se isto fose a verdade. Aquí María Loureiro no artigo explica o superben. Aínda que non estean seguras, están de acordo e contratan a charla, charlas para a diversidade e todo máis, e os presupostos van aí, e estas persoas chegan aí con simboloxía que nos resultaría impensable, mas faise natural. E provoca tamén, no ensino é curioso, María explica moi ben no artigo, non? A autocensura do alumnado e das familias. A escola é moi poderosa. Transfire o poder á poboación. As familias calan. E este profesorado pois normalizan algo e fano moralizante. Transmiten ao alumnado, porque eu estiven aí. Iso é odio. Esas persoas non respectan os dereitos humanos. Non hai apertura ao debate. Pois é unha opinión que hai en sociedade. Senón, non, iso é odio, iso é fobia. Na CIGA eu teño guardado material onde directamente material para usar na aula usa TERF, é dicir, un termo que fora en sociedade se usa para cancelar as persoas, usa no material didáctico da aula. E que isto non é unha cousa menor. Logo Havel falaríanos de vivir na verdade. As persoas que decidimos vivir na verdade. Que é a auténtica resistencia. Havel diríanos que é o acto revolucionario o de vivir na verdade. Que sería algo así como non vou seguir representando algo que eu non considero verdadeiro. Aí estaría a revolución. Ese pequeno xesto rompe a ficción colectiva. Isto sería o que di Bourdieu. Persoas que nomeamos as cousas para que existan no discurso social e pagamos un custo. María tamén fala de como o ensino colabora neso que había en sociedade, que é condenar persoas ao ostracismo, a vivir a súa verdade en silencio. Logo, colaborar na representación. Eu non podo contar todas as cousas. É que isto é tamén esa... Bueno, eu non podo contar todas as cousas. Pero eu, de cara ao ensino, si fixen esa rotura de iso é para ti. Para min non é así.
expoñéndome, bueno, sabemos que o ensino ten a obriga de denunciar os casos de violencia contra o alumnado. E se unha familia maltrata, sí, teñen a obriga como autoridade estatal de intervir contra min. Pero cousas que pasan na vida, así, nestas vidas, que non son épicas. E aí é onde Havel teno moi claro, non? Que non é algo romántico, que ten moitos custos. A perda de oportunidades, o ostracismo, quedar isolada, o ser vista como problemática. Todo aquilo, eu vivo en Carballo, todo aquilo que eran espazos seguros, que se abandeiraron disto, son espazos dos que eu quedei excluída. A perda de posición social e de participación. Eu vivo nun concello que se abandeirou as praias, izaron velas, Dios mío, bandeiras queer. Aí hai unha simboloxía e un simbolismo grande de este concello rexeita as TERF. Este termo tamén se usou. Eu estaba vivindo aquí. E daquela, o custo a nivel persoal e emocional é moi grande. E Havel describe moi ben todo isto. Vivir, na verdade, non é unha estrategia para ganar, é unha decisión ética, dixo Havel. Teño por aquí anotacións de efectos inesperados e teño unha anotación que tomei hai tempo que di así: o verdadeiro poder dun sistema non está só nas institucións, senón na capacidade de facer que as persoas colaboren voluntariamente coa ficción que os sostén. E a resistencia comeza cando alguén deixa de colaborar con esa ficción. Havel di que, aínda que sexa un xesto pequeno, é a auténtica revolución. Eu ben sei onde estaba. Havel falaríanos sempre de que a revolución é a decisión individual dunha persoa, sí. Eu que vivín todo isto, por exemplo, María Loureiro, que estábamos aí na rede, non? Porque hoxe necesitas estar indo contra o algoritmo. O algoritmo hoxe é como a rede de estradas do poder. Pois eu sei que moitas persoas en diferentes lugares tomamos esa decisión e iso sí que foi unha revolución. É que hoxe podemos, por exemplo, ter xa un altavoz na prensa gracias a que persoas tomamos esa decisión individual de non actuar como se iso fose o natural. Cando eu tomo esa decisión moi meditada, todo isto, porque me pillan tempos de pandemia, eu compartía na intimidade cunha persoa que ademais despois tomou unha decisión que foi a de colocarse no outro punto onde están as bandeiras e onde está a defensa disto, para facer isto que diría o Havel, que era a representación de que iso é o natural. Havel falaría precisamente que non é épico da dor que desas traizóns, esas exposicións, porque é isto que falo eu, a filósofa e a persoa crítica, ve que compartiu isto na intimidade cunha persoa, esta persoa agora está no outro lado e ten todo iso. Para min isto foi unha das cousas que máis dor
me causou estes anos saber que esa persoa que a que eu falaba e expuña todo isto foi ao outro lado, foi onde as persoas que se abandeiran e tiña a miña verdade, a máis íntima. É unha cousa que foi dolorosísima para min. Non falamos dunha traizón calquera. Falamos dunha traizón á túa revolución, a túa decisión, que diría Havel, individual de ser resistencia. E Havel diría que é aquí que as persoas atopamos o custo máis grande, é este. É persoal e íntimo. É unha traizón, xa non é que me traizoou o BNG, que a min traizooume, cando se posiciona aí, é que me traizoou unha persoa que eu quería ben. E que a que eu compartía isto, e que a persoa dicía opinar como a min. E a pequena revolución, non, que eu fixen, muda, que tamén o recolle moi ben Havel, a túa realidade máis íntima. Dicir, pois, estas persoas que xa estaban aquí, vamos collernos da man e imos ser resistencia, imos ser a revolución. Mais non quedou ninguén na miña vida das persoas que había antes. E isto Havel recolleu tan ben que a min estes anos Havel foi unha especie de oasis emocional, non? De feito, de dicir, antes, históricamente xa lle pasou a ele e a outras persoas, non? En Galicia podémoslo ver con Castelao, sí. E non pasa nada. E ese ostracismo é a túa condición vital, aínda que agora xa se poida falar con normalidade. E Havel diría que as persoas, como a min, non din quero unha medalla. Mais sí que é certo que a min estou pasando agora ese proceso de agora pódese falar. E hai persoas que comezan a falar, aínda que antes estaban por aí no silencio. E falan desde posicións vantaxosas. E eu, ese ostracismo é unha condición vital para min. Eu era moi consciente disto, de que este momento chegaría. Que tería que facer o proceso tamén de reinventar unha vez máis a miña posición na sociedade desde un ostracismo onde vou ver persoas falar disto e ter recoñecemento, e eu vou seguir cargando, porque muda a percepción social de ti. Vou seguir cargando con moitas destas visións de ser unha persoa problemática, polémica, complicada. Esta persoa en Carballo, non? En concreto, cando a vexo no outro punto, e son consciente por cousas que me pasaron, de que a persoa falou desta parte miña, disidente, e isto me trae consecuencias, e o que esa persoa puido decir de min, que non sei o que é, ou como el puido representarme a min. Por exemplo, a nivel local, eu arrastro, sigo sendo unha complicada, eu marchei daí porque a tipa comes a cabeza, comeche a cabeza a ti con esas ideas que ten, non? A nivel local é fácil velo, porque eu en Carballo, por iso fixen o proceso de enamorarme da vila e habitala desde esa disidencia,
é algo que tiven que facer, está supercondicionado. Non é o que a min máis me preocupa é se non me dan a medalla Castelao, sabes? É moito máis íntimo. A decisión é moi íntima, as consecuencias son moi íntimas, e mudas para sempre a persoa que és. E aquí ven a parte bonita. Havel diría que muda a forma na que te relacionas contigo mesma. E isto si é certo. Non quero dicir que non sexa difícil vivir nese ostracismo a nivel local, é isto. Pero é certo que a relación comigo é moi honesta. É de moito autorrecoñecemento e de moito orgullo de ser quen son. É complexo, pero sí que é bonito. E ten moito que ver con esa necesidade do ser humano de atopar sentido existencial. Para min, por iso veño dicindo, porque estou neste proceso, este artigo de María é de hai uns días. Para min, hai, neses tempos, non peores, eu atopei moita forza vital. Atopeina porque había algo aí que me daba un sentido existencial. Comigo, desde esa coherencia, desde esa revolución persoal de non representar o que a sociedade di. Non hai épica, non hai medalla, non hai un parabén. E se nos preguntamos, que se fala moito agora de totalitarismos, Hannah Arendt describiu perfectamente como nace un totalitarismo desde esa representación de millóns de persoas de algo que se non tratan como natural ten un custo social. Eu paguei todo isto e a parte máis dolorosa foron as persoas nas que eu confiaba poñéndose no outro lado para que todo o mundo soubese que non eran meus amigos, que xamais ficarían de par dunha persoa tan problemática como a min. Havel sábeo porque el acabou no exilio e incluso estivo encarcerado por isto e perdeu amizades que para el eran importantes. Sentiu esa traizón, escribiu sobre isto. Esas persoas que parten con capitais simbólicos e pagan isto, que é algo que J.K. Rowling tamén comezou a falar, non? As amizades e aquelas cousas íntimas é o que máis dói. Esas persoas máis relevantes son o macro do que persoas como a min vivimos en micro. Porque son random de pacotilla hasta para a loita social. É unha desgracia todo.